O ano 2025 rematou con case 6 desafiuzamentos cada semana na cidade de Vigo, segundo os datos xudiciais que se corresponden co último trimestre do pasado ano. Na súa meirande parte son familias e persoas empobrecidas que non poden facer frente aos alugueiros que se viron incrementados no pasado ano nun 9%, sumando un aumento acumulado por volta do 35% dende o ano 2020. Prezos imposíveis que fan que a día de hoxe unha habitación nun piso compartido teña xa un custe mensual de 300 euros. O máis grave é que a práctica totalidade destes desafiuzamentos producíronse sen que ningunha administración pública, nin Xunta de Galiza nin Concello de Vigo, facilitasen unha alternativa habitacional. Os desafiuzamentos son a cara máis dramática da gravísima situación de emerxencia habitacional que atravesa Vigo, na que son cada vez máis as familias e persoas mozas que non se poden permitir o luxo de vivir na súa propia cidade. A propaganda oficial, os anuncios, as promesas que acaban en papel mollado non poden ocultar a inacción tanto da Xunta do Partido Popular como do goberno municipal de Abel Caballero. En 2015, Caballero proclamou públicamente que a oficina antidesafiuzamentos era a súa mesa. Porén, na realidade, o alcalde continúa a ollar para outro lado sen despregar ningunha medida concreta para evitar que máis viguesas e máis vigueses perdan a vivenda na que residen por non teren medios suficientes para pagar alugueiros imposíveis. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego insistimos en que despregar políticas públicas que garantan o dereito básico a unha vivenda ten que ser a verdadeira prioridade política neste 2026. En ese obxectivo, demandamos que o Concello de Vigo movilice como mínimo 9,5 millóns de euros a través de modificacións orzamentarias e do uso dos millonarios remanentes que ten o Concello, 9,5 millóns de euros para despregarmos un urxente plan de choque frente ao que hoxe é o maior problema social da nosa cidade. No concreto, propoñemos que se destinen 1,5 millóns de euros para poñer en marcha un programa municipal de alternativas habitacionais destinado a persoas en situación de vulnerabilidade social para evitarmos que se poida producir ningún só novo desafiuzamento sen alternativa. Tamén defendemos que se utilicen outros 3 millóns de euros para o despregamento dun plan municipal de axuda ao alugueiro que inclúa unha liña de axudas de até 200 euros mensuais para familias de baixos ingresos e un programa facilitador do alugueiro co que anticipar as fianzas, os avais e outras garantías en forma de préstamos sen xuros ás persoas de menores recursos e ás persoas menores de 35 anos. E por último, consideramos imprescindíbel, absolutamente imprescindíbel, dotar con 5 millóns de euros adicionais a empresa municipal de vivenda, que aínda está a tramitar a súa constitución legal, co obxectivo de axilizarmos a posta en marcha do imprescindíbel parque público de vivenda social na nosa cidade. As viguesas e os vigueses non poden seguir agardando. A inacción da Xunta de Galiza do Partido Popular non pode seguir a ser a excusa para que o Concello non actúe en garantir o primeiro dereito da cidadanía, que é o de poder habitar a súa cidade. Un concello que deixou sen executar máis de 100 millóns de euros do seu orzamento o pasado ano non pode seguir asubiando mentres a vivenda se converte nun ben de luxo para a maioría social.